Operarios de Traxa traballan estes días na mellora da edar de Noia, que comezou co reforzo estrutural da instalación e reformas na cuberta e no peche perimetral. As obras acaban de empezar fai uns días e neste momento pois estáse primeiro solventando o problema estrutural que tiña a instalación para que a partir das vindeiras semanas se poda xa normalizar a actividade de xestión das aguas residuais e dos fangos e demais, e a maiores se está levando a cabo pois toda unha actuación de mellora do cerramento perimetral da instalación. Vaise levar a cabo tamén esa actuación de reforzo estrutural que vai a supoñer a renovación dunha parte importante da cuberta. O proxecto, cun investimento próximo aos 2,5 millóns de euros, contempla ademais a modernización dos equipos e sistemas de depuración e de bombeo, na busca dun funcionamento óptimo que permita poñer fin aos problemas de vertidos que viña rexistrando a instalación nos últimos anos. Moitos dos equipos de esterilización, de desinfección e demais que van a posibilitar que unha vez rematadas as obras, pois a depuradora prácticamente volva ao seu estado inicial, o estado da fase na que se construeu, alá polo ano 2007 ou 2008, introducindo unha serie de melloras actualizadas que van a permitir pois que funcionen unhas condicións óptimas, a diferencia do que estaba pasando ao longo dos últimos tempos, onde había un deterioro importante que impedía que a xestión fose axeitada.